erva que tes tú non che vale. Bueno, hola, estou aquí con o meu pai e vainos falar un pouco sobre os ritos que se facían na noite de San Xoán, que é a noite do 23 de xullo para o 24, que se facía na súa casa, e logo tamén un pouco das plantas que usaban dunha maneira para facer medicinas na súa casa. Boas tardes. A noite antes nunha tina con auga mezclábase sabujeiro, rosas, lavanda, San Xoán e manzanilla. E unhas rosas máis. E para outro día a mañá lavabas a cara con ela e o cutis, para ter o cutis perfecto. Tamén se colgaban nas portas das casas para que non houbera formigas, Nin bruxas, non? nin bruxas. E así en plantas de uso medicinal. E despois tamén fez unha fogueira moi grande e saltábamos os rapazos e a xente de noite. O das plantas medicinales usabas a arnica mezclada con aguardiente e deixábase macerar. Depois untábase na piel para o dolor de espalda e dos huesos, dando fretas. A menta, que se tomaba en infusións, o alcoholito, que se feían vapores e inhalábanse para limpiar as fosas nasales, cando tiñas catarro, sí. Os mestruzos, que se collían cando se usaba a erva dos prados, que era por moratós. Cando tiñas un golpe que estaba todo moi negro, usábase peso por moratós. O mentrasto, que se te ortigabas, fretabas na piel e aliviabache o dolor. A aloe vera, que se cortaba e tiña unha baba como o caracol e untábase tamén para moitas feridas. A lavanda, que se usaba para fer xabón. A ruda, que se daba ás vacas, que non sei que cando se estaban mal No no vientre, estómago, sí. E por agora non me acordo de ninguna máis. Bueno, Moitas gracias. pois isto sería todo, espero que vos gustara e adeus.